darlle que xa comezamos con algo de atraso de cortesía. En primeiro lugar, boa tarde a todas e a todos. Moito obrigado por participar desde esta primeira actividade coa que tanto o Bloque Nacionalista Galego como Galiza Nova en Vigo vamos a dar comezo a un conxunto de actividades que decidimos presentar baixo o formato de Semana da Patria Galega na nosa cidade, un interese claro e indisimulado que o de visibilizar a causa nacionalista, visibilizar o feito nacional galego, mas sobre todo a vontade popular de existirmos, de tomarmos decisións por nós propias e por nós propios nun momento no que a ofensiva recentralizadora do Estado e nun momento no que a xenda política é pois máis española e máis centralista probablemente que nunca nos últimos anos e nas últimas décadas, non? Vedes aí que está proxectado que o programa desta primeira Semana da Patria Galega en Vigo. Comezamos hoxe con esta proxección coloquio a respecto da proclamación obreira da República Galega en 1931. Acompáñame Manuel Mera, que é director da Fundación Moncho Reboiras, foi presidente da CIGA e é un destacado militante do nacionalismo dende hai varias décadas. Mañá, terza-feira, na libraría Andel vai haber unha palestra sobre o nacionalismo galego dende as Irmandades da Fala até hoxe, para repasarmos como ten evoluído o que é o movimento nacional galego dende o ano 16 até hoxe, neste centenario. Logo vai haber unha carpa informativa no Calvario pasado mañá e imos facer un despregue dunha bandeira xigante da patria este sábado na estación marítima, e todo para culminarmos, como é lóxico, coa manifestación nacional que vai decorrer en Compostela o propio día 25 ás 12 da mañá de Compostela, e para que imos, tanto BNG como Galiza Nova, fletar autobuses dende a propia tamén a localidade de Vigo, e obviamente a que vos convidamos encarecidamente a participar. Ben, decidimos incorporar neste programa a proxección dun audiovisual, dunha peza breve, son algo menos de 15 minutos, sobre a proclamación obreira da República Galega na altura do 31. É un traballo que foi coordinado polo propio Manuel Mera, e a nosa idea é, Mera vai facer unha intervención, unha presentación inicial do que é o contexto no que se desenvolve ese pronunciamento. Logo imos ver o documentario e finalmente pois vai haber unha quenda de coloquio que en todo caso abrirá de novo Mera pois para precisar algúns aspectos que veñen recollidos no documental, que pola súa duración pois son presentados de maneira moi sucinta. Mas nós xulgamos que era pertinente traer públicamente a lembranza dun feito histórico que non figura na historiografía oficial, que é invisibilizado de maneira sistemática, como foi a proclamación de Galiza como república propia en xuño do ano 31, fundamentalmente por varias razóns, non? Basicamente por tres razóns. En primeiro lugar, porque ese pronunciamento expresaba a vontade desta nación de existir como tal, nun momento, digamos, porque o discurso, o relato historiográfico español e o relato político e ideolóxico español pouco menos nos presenta que esta cuestión do nacionalismo é algo moi contemporáneo, é algo artificiosa, é unha ficción política e que non ten correlato histórico, porén hai feitos como esa proclamación do 31 que pon de manifesto que no estado de ánimo das masas, que no noso pobo sí que había un elevado grado de identificación nacional, unha conciencia nacional, se se quer, pois algo máis prepolítica ou menos elaborada da que se pode dar en décadas posteriores noutros territorios do Estado, mas que en todo caso agromaba nada menos que na proclamación dun Estado efémero, no seu resultado político concreto, mas que en todo caso sí que dá conta de que Galiza como realidade nacional xa existía nesa altura. E en segundo lugar, nos parecía pertinente traer esta cuestión a colación na Semana da Patria Galega, porque é dos exemplos que de maneira máis gráfica ilustra a relación de interdependencia que hai entre a cuestión social e a nacional no noso país, non? O facto de que a proclamación da República Galega sexa resultado fundamentalmente dun conflicto social de matriz operaria, de matriz obreira, que vai desembocar nada menos que nunha afirmación de ruptura, pon primeiro foco no feito de que a situación social ten a ver tamén co marco de dependencia, coa situación de dependencia que padece o noso país pois dende hai
dende hai varios séculos e que ten sido agravada xa dende a conformación máis moderna ou contemporánea do Estado español, e pon tamén o foco no feito de que aquelas e aqueles que aspiraban a superar algunhas das eivas dende o punto de vista social, mas tamén dende o punto de vista territorial, vían na cuestión nacional, vían na construcción nacional pois un vieiro para facelo, non? E nun momento no que se nos presenta o reclamo de soberanía política como unha abstracción ideolóxica, como un feito de pura filosofía, o conflicto que deu lugar á proclamación da República Galega no 31 é un exemplo moi gráfico de como a soberanía si é tamén unha cousa de comer e que sí que atinxe e sí que afecta de maneira directa as condicións materiais de vida e de traballo das xentes que habitamos este país, non? E daí a importancia de incorporarmos este audiovisual que foi editado pola Fundación Moncho Reboiras, que a Fundación Moncho Reboiras tivo a xentileza de nos ceder para este visionado e que agora un pouco vai explicar cal é o contexto, ese contexto social no que se daba esa proclamación o propio Mera. Mais nada, grazas e xa vos deixo con Mera. Bueno, boas tardes. Eu agradecer a posibilidade de poder que nos ofrece o BNG de poder falar deste tema, non? A veces se conoce moi pouco o traballo que nos facemos na Fundación. Hai que decir que, por exemplo, eu creo que editamos isto uns 5.000 folletos e a visualización do vídeo non son moitas, pero debe ter unhas 8.000 ou 9.000 visualizacións. A veces se ignora, por exemplo, se cadra o noso traballo que máis se divulgou moi internamente dentro do propio sindicato, e así foi breve percorrido pola historia da nación galega. Creo que editamos 15 ou 20.000 exemplares, 20.000 me parece, non? 20.000 exemplares, o sea, cousas que a veces se desconocen porque fomos moito máis que o que realizamos, máis que a presentación pública, a difusión. Preocupou sempre moito a difusión. En todo caso, para centrarme no tema que nos trae hoxe aquí, Xavier o dixo, eu creo que moi acertadamente, nos povos nos países hexemónicos, nas clases hexemónicas, o que eles fan de anécdota sempre a verdade absoluta, e os feitos que forman parte da nosa historia non existen porque son unha anécdota que non ten interés. Eu creo que feitos como, por exemplo, a declaración do Estado galego, que é verdad que é unha anécdota, e como decía Xavier, demostra unha cousa moi importante, que é o estado de ánimo da xente, porque nos lugares que se declarou, veredes aí no vídeo, que foi en Ourense, e no caso concreto de Santiago de Compostela, o aveiro da folga dos traballadores do ferrocarril, en Santiago con 800 ou 900 traballadores ali, en Ourense con outros tantos ou máis, non houve unha soa protesta, todo o mundo estuvo de acordo, e inclusive falaremos despois, posteriormente, eu deixo para despois, de Alonso Ríos, de Campos Cruceiro e demais. No caso de Alonso Ríos conocino personalmente, porque cando era secretario da Hermandade Galega de Buenos Aires, ele era en aquel momento secretario, vos sabedes, do Consello de Galiza. Tuvemos moitas reunións conxuntas. Se cadra que no tempo que estuve máis tempo con ele foi nunha entrevista que tuvemos con Jesús Emilio Ferreiro, que fixo a Buenos Aires, se non lembro mal, debeu ser o ano 1968, 1969. Logo falamos un pouco máis da súa figura, porque as cousas suceden porque hai condicións, hai un estado de ánimo da xente, e porque hai persoas e proxectos políticos. Non suceden só porque hai un feito, suceden cando se unen todo ese tipo de características. No caso concreto do momento, e despois vemos o vídeo, eu quixera lembrar o seguinte, non é normalmente se dice, bueno, estaba o 29, non? A crisis do 29, o que fai caer a monarquía en gran medida, as eleccións municipales en abril, a declaración da República, se non me lembro mal, o 14 de abril, pero eso sucede nun contexto internacional. Primeiro que a crisis, aunque comeza no 29, non se estende, tarda anos en estenderse, non chega a todos os países inmediatamente, non é como hoxe, que en 2 minutos apretan internet e
as crises se estenden. Aquela tardaba muitísimo máis tempo, por exemplo, a Argentina chegou ao 32, e aquí, sobre o 30, 31, comeza a sentirse a crisis. Tarda un ano en chegar, non? Todo o proceso de crisis, que se estende, vos sabedes, a todo o mundo e demais. Termina a dita blanda, a ditadura é primo de Díaz Rivera, caera anos antes, se non me lembro mal, no ano 28 ou 29 cae a ditadura de Primo de Rivera, pero suceden no mundo cousas que teñen, hai un determinado contexto. Por exemplo, o triunfo dos nazis en Alemania, nas eleccións, se non me lembro mal, do ano 1930, é un cambio importante. En sentido contrario tamén a asunción de gobernos que van a significar un cambio grandísimo no Brasil, como son Getúlio Vargas no 28, os primeiros planes quinquenales que na Unión Soviética que demostran que xa está consolidado o país, xa queda detrás a guerra cos blancos, ¿no? E o país xa ten capacidade para crear bases para poder desenvolver a economía. Os primeiros planes quinquenales son do ano 1928, o primeiro plan quinquenal. E posiblemente como outro dato así importante que tamén se proclama no 28, que é a República China, ¿no? O sea, estamos falando de grandes feitos, crisis económica, os primeiros. Por que falo de Getúlio Vargas? Porque non vai ser único, vai abrir todo un camino futuro en todos os países de Latinoamérica de gobernos que desde Europa se acusan de populistas, pero realmente son gobernos fundamentalmente antiimperialistas que van crear unha economía nacional, que van crear unha nova base de desenvolvemento distinta, etc. Non é só o caso de Getúlio Vargas, temos o caso de Cárdenas en México e posteriormente en outros países de América Latina. Moito máis tardíamente Perón e todo o demais, pero xa estamos falando xa a altura da Segunda Guerra Mundial. O certo é que este é o contexto. O sea que se falamos do 31, estamos falando de un contexto, no caso concreto do noso país, donde hai un retorno da inmigración, a inmigración que se dá a América Latina desde a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, inclusive antes da Primeira Guerra Mundial, é unha inmigración que vai e ven, en parte, que retorna. É unha inmigración que vai, por exemplo, ás colleitas de cereales, non é a inmigración que se vai dar despois da Guerra Civil, que é unha inmigración que marcha e non retorna. Na primeira emigración, se vos mirades os movimentos internacionales, é unha emigración que vai e ven. É unha emigración que vai permitir construir desde o exterior as bases do noso sindicalismo, principalmente o sindicalismo agrario, que vai reforzar moito todo o que significa os movimentos culturales e de identidade, porque na emigración se forxa moito a identidade das persoas en contraste con outras realidades, libres desas presións sociales, económicas e culturales que hai na nosa nación e demais. Como é o noso país da época? É un mundo rural. Eu quero facer unha observación. Hoxe, cando se pensa no mundo rural, é que se pensa en un mundo que está formado exclusivamente por persoas que se dedican á actividade agraria, e non é así. Eu estuve no ano 62 en Galicia durante un ano e observé moito o país, inda a realidade do 62 era casi a do ano 30, inclusive do 1800 en gran medida, cambiando a roupa e demais. No mundo rural había actividade dedicada á actividade agraria, pero había todo tipo de actividades de artesanía. Había zoqueiros, había ferreiros, había... o sea, o mundo da aldea era un mundo amplísimo, con multitud de actividades
principalmente artesanas e de traballos secundarios e de elaboración. Non era un mundo tan primario donde únicamente existirá a actividade de subsistencia, o cultivo de subsistencia e ningún tipo de actividade comercial ou de relacións dentro da aldea. Entonces, ese é o mundo que hai daquela. Pero tamén hai unha determinada actividade industrial. Vos poño un caso concreto. Según o censo de 1930, no noso país había 69,5% de persoas que se dedicaban a actividade agraria, un 16% de persoas que se dedicaban a actividades secundarias, o sea, industria e construcción, e un 14% de persoas que estaban nos servicios. No conxunto do Estado español, o noso país está atrasado no desenvolvemento industrial. Entonces, no conxunto do Estado español, en aquel momento, na actividade agraria están só o 36%, e no que é a actividade un 47%, na actividade industrial un 31%. Pero se collemos, por exemplo, Cataluña, o caso de Cataluña, ou Asturias, ou País Vasco, en algúns casos se aproxima a cantidad de traballadores en actividades secundarias o 50%. Hoxe non existe esa realidade. Hoxe teríamos o 80% nos servicios, e inclusive en Cataluña ou no País Vasco a actividade industrial supera moi pouquiño 20%. Si se lle son a construción, 25, 26%. Hoxe estamos falando de sociedades en aquel momento, non no caso galego, pero no caso de Asturias, do País Vasco e de Cataluña, de sociedades donde hai un forte movimento obreiro. Se comprenderá despois o que sucede. Hai base para a declaración da República, hai unha base material, organizada e obreira para a declaración da República, para un cambio político, e vai haber posteriormente base para que a República se defenda frente aos sectores golpistas. Non é unha sociedade, como moitos poden ver, no conxunto do Estado totalmente ruralizada, con actividades agrarias, primitiva e demais. Estamos falando dunha sociedade onde o sector industrial e obreiro xa ten unha dimensión importante, a gas no caso galego. O único lugar da periferia donde a actividade industrial e a cantidad de persoas que traballan na industria é pequena é o caso galego e andaluz. De lugares periféricos me refiro, con costa, porque os lugares interiores vos sabedes que teñen capacidade de desenvolvemento moito menores, pero nun caso como noso únicamente se dá en eso. E eu poría outro dato máis que me parece fundamental. Aunque vos pareza mentira, toda esa Galicia atrasada e todo eso, aparentemente, era unha Galicia que na economía do Estado significaba no ano 1930, a ver se o teño por aquí, porque creo que é importante. No ano 1930 significaba aquí está o 6% da economía. Hoxe non chegamos ao 5%. Hoxe que temos tanta industria, Citroën, aluminio, que producimos electricidade, enerxía eólica e todo eso, non chegamos ao 5%. Pero, ademais, e tedes que telo en consideración, 10 anos antes, en 1921, 9 anos antes, a economía galega representaba o 7,5% da economía do conxunto do Estado. E hoxe non chegamos ao 5%. Demais, hai que decir que a poboación galega superaba o 10% do conxunto dos habitantes do Estado. O sea, tiñamos unha economía que aínda non tendo o poder e o desenvolvemento que tiña en Cataluña, ou que tiña o País Vasco, ou que tiña inclusive Andalucía, que pesaba, tiña un peso superior ao actual. Pero ademais tiñamos unha enorme capacidade demográfica, pesábamos, por lo tanto, políticamente, e pesábamos como país, porque
A economía pesa, pero o número de habitantes tamén pesa. Basta ver a realidade internacional. Si falamos de China, é unha gran economía, pero tamén temos en consideración que ten 1.400 millóns de habitantes, ou da India. Entón, esas realidades teñen importancia. Por lo tanto, o que sucedera no noso país tiña importancia. Hoxe xa non a ten, porque daquele éramos o 10% e pico da poboación e hoxe non chegamos ao 6% e ademais é unha poboación envellecida, porque non todo é PIB, aunque o PIB sea importante, non todo é PIB, é demografía, é PIB e como se distribuye o diñeiro, e ademais a tendencia de crecemento ou de decrecemento das economías e dos países. Entonces, eu poño estes datos porque me parece que son importantes, cal é nosa tendencia, porque en moitos casos, eu sei que a veces observaran nos economía fai moitos anos, decíamos, a ver, daquela nós éramos uns atrasados. Sí, pero en comparación por demás pesábamos máis que hoxe. Todas as cousas hai que medilas de acordo ao momento e o que significaba. Traía estes datos, que son datos editados polo Blanco Bilbao Vizcaya, no seu momento. Bueno, daquela non sei se era Blanco Bilbao exclusivamente. Hai moitos anos, de un estudio que fixo sobre a economía do Estado español e a súa evolución histórica, e creo que hai que telos en consideración, porque se falamos do 31 temos que saber que daquela pesábamos máis que hoxe, tanto demográficamente como económicamente, malia ser un país enormemente atrasado no desenvolvemento industrial. Tamén decir que se se mira, bueno, non quero entrar en detalles moito máis técnicos. En todo caso, eso me parecía que era importante, deixamos ver o vídeo e logo eu quería así entrar máis, porque isto é un pouco pesado, cando vexamos, despois de que vexamos o vídeo, como decía o compañero, quería entrar moito máis xa no análisis do feito, non tanto no relato do feito, que é o que vamos a ver, senón que valoremos os feitos e valoremos as persoas, e aí falamos un pouco máis das persoas e falamos, o sea que se queredes deixo para a segunda parte o debate, o discurso ou o que sexa máis político, non? Simplemente quería facer esta introducción para que nos ubiquemos no momento, cal é a situación do mundo e o que éramos nós daquela e que éramos como un país dentro do Estado, que pesábamos e ademais como se distribuían os sectores económicos que había no noso país. E a observación, que volvo a repetirlo porque non quero ser pesado, que teñamos unha observación do mundo rural de non fai 100 anos ou fai 200 anos ou fai 60 anos, que non era un mundo tan simple como moitos imaginan. O sea que era un mundo en sí mismo, con todo tipo de actividades económicas, con todo tipo de desenvolvementos. Era como, eu sempre penso que era unha especie de edad media aletargada aí que quedou, que foi evoluindo polo desenvolvemento económico moito, gracias ao millo, a pataca e demais, creo, etc. E había unha especie de mundo moi desenvolvido, con moito tipo de actividades artesanales, se cada como se pode ver en moitos países de África, musulmanes, ou a veces cando vexo películas e demais, non? Que se ven todo tipo de actividades económicas, que é verdad que a nivel de PIB representa moi pouco, pero que é todo teñen unha diversidade enorme e unha complexidade enormemente grande. O sea, de simplismo na nosa sociedade rural, nada. Damos entón a... Bom, pois ata aquí o que audiovisual, e en todo caso, como xa comentaba ao inicio, o que facemos é iniciar unha pequena rolda de coloquio para comentar algunhas cuestións, máis como primeira intervención o
compañeiro Mera faga algunhas valoracións al respecto de algunhas cuestións que saían. Bueno, ante todo vedes que isto foi feito con moi poucos medios e Bernal realmente fixe un bo traballo, non? E hai que agradecerlo e que debíamos facer máis veces, non? A veces con poucos medios se fan cousas así moi interesantes e boas e este é un tema que merecía a pena divulgar. Fixadevos nunha cousa, Alonso Ríos está nos dous casos, está na proclamación do Estado galego en Ourense, está non é casual, non? Ele é un home de Orga, despois nas eleccións el se vai como outros, cando Orga entra en Esquerda Republicana, toda esa xente se afasta de Orga e se achega ao Partido Galeguista, isto van a estar na disciplina do Partido Galeguista, e non é casualidade que posteriormente en Buenos Aires, cando de alguna maneira Castelao quere reeditar as Irmandades da Fala, que vai ser a Irmandade Galega de Buenos Aires en gran medida, confía como persona para que dirixa a Irmandade en Alonso Ríos. É un home que está ligado, Alonso Ríos é un dos fundadores da Federación de Sociedades Galegas de Buenos Aires, no ano 22, 23, non lembro moi ben. Aí van ter un papel, el xunto ao resto dos que fundan son prácticamente todos socialistas, e vai haber unha división entre eles, un sector galeguista, chamemos, non? Donde está Alonso Ríos e está Cao Turnes, que é un moi pouco conocido aquí, pero un dos grandes dibuixantes na Argentina, é un dos grandes dibuixantes no país, se cadra o mellor caricaturista que tuvo a Argentina. Hai moitas cousas dele nunha revista moi conocida ali que se chama Caras e Caretas. É unha figura central na formación da Federación de Sociedades Galegas, e Alonso Ríos vai ser tamén o primeiro director do periódico que se chama El Despertar Gallego. Todo ese sector galeguista vai terminar, vai haber unha ruptura da federación e demais, pero o sector mayoritario vai a quedar, posteriormente se unifica, e o sector mayoritario vai quedar, digamos, na órbita do galeguismo. O sea, entonces Alonso Ríos non é, xunto con el hai unha persona xa de máis edad, que é Campos Couceiro, porque Campos Couceiro non lembro moi ben, pero ten 14 ou 15 anos máis que Alonso Ríos. Alonso Ríos nace en 87, da mesma edad que Castelao. A veces estas cousas non se ven, non? Se miran o nome das persoas, pero non se mira a edad delas, pero a edad ten importancia. Cando Alonso Ríos chega aquí, por exemplo, e participa da Asamblea de Orga, onde se discute o Estatuto de Autonomía para Galicia, se discute, digamos, o proxecto. Alonso Ríos xa ten daquela, vos pensade, 31, 13, 44 anos. Couceiro, cando chega aquí no ano 31, ten 60 e algo de anos. O sea, xa é unha persona maior, está moi pouco tempo aquí e marcha de novo para Argentina. El, Alonso Ríos, Campos Couceiro e Suárez Picallo son enviados pola Federación de Sociedades Galegas para que veñan aquí, participen en Orga representando a colectividade galega da Argentina, con un mandato que é o mandato do Estatuto de Autonomía, da creación do Estado galego e da defensa dos intereses de Galicia, e unha gran preocupación polo tema agrario. O sea, digo todo isto porque son persoas todas elas con unha enorme sensibilidade social e con un gran compromiso social. Non é casual que cando se escolle nesa asamblea en xunio que se fai na Coruña a unha comisión para preocuparse polo tema do ferrocarril, o dirixente, a persona que vai dirixir esa comisión é Alonso Ríos. Digo porque a veces as persoas teñen importancia e non todas son iguales. E vos vedes que nesta proclamación en Santiago, cando se decide crear unha especie de elegir un presidente provisional, a xente elixe a Alonso Ríos. Ele é un home que vai ter un enfrentamento en Madrid cando se reúne con Casares Quiroga, que representa outro pensamento dentro de Orga, e que vai ser o home que logo pacte
con Esquerda Republicana, integración de Orga dentro deste partido de ámbito estatal. Son dúas visións sobre o que debe ser o galeguismo, sobre a sensibilidade social, e porque moitas veces falamos de Castelao e a veces non nos damos conta que naquela época son moitos máis persoas, Castelao, Álvaro Casas, Víctor Casas, Alexandre Bóveda, Suárez Picallo, Alonso Ríos, Vilar Ponte, é todo un conxunto de xente que vai facer posible unha organización. Non é un, pero as persoas contan. E no caso concreto da declaración do Estado galego, que ten moito de conjuntural e se queredes de anecdótico, se non houbera sucedido quedaría a dúbida de cal era o estado de ánimo da xente. E o estado de ánimo da xente, e falamos dos traballadores do ferrocarril, que é un sector combativo e que en aquel momento, se queredes, o sector de vanguarda da loita do movimento obreiro, é que exista un Estado galego. Non hai oposición, e iso é moi importante para comprender a historia do noso país, para comprender inclusive que moitos din, bueno, non, é que foi un fraude, porque posteriormente no 36 se aproba tan mayoritariamente o Estatuto, porque había oposicións importantes respecto do Estatuto galego, de partidos políticos importantes, e non é casual inclusive que o Partido Socialista posteriormente en México tuvera unha actitud de tanta oposición a que o Estatuto galego, que vos sabedes que non pudo ser refrendado polo Parlamento, fora refrendado polo Parlamento en exilio. Hai unha oposición moi grande do Partido Socialista. Entón houve moita oposición á aprobación do Estatuto. Pero cal era o estado de ánimo da xente? Era este, o estado de ánimo da xente era este, o que acabamos de ver en el. E eu quería dar un dato máis para que se conoza, que moitas veces falamos de cal foi a primeira folga xeral do país. Un ano despois, cando se tomou unha decisión moi semellante que afectaba a maior empresa que tiñamos no país daquele entón, a máis avanzada, que era a constructora naval, a actual Bazán, a que logo se chamou Bazán, un despedimento moi grande de xente. Aí houve dos cousas ou tres que hai que tomar de nota. Primeiro, que foi a primeira vez que se convocou unha folga xeral en todo o país de 3 días e que se terminou porque a UGT deu marcha atrás, o sea, non durou máis. Despois que a folga en Ferrol durou 23 días, e despois que no caso concreto dos traballadores da Coruña recibían as familias dos traballadores da constructora naval, se ofreceron e recibiron familias para apoyalas durante o tempo que durara a folga. Eso se chama solidaridade obreira, porque a veces non se falan das historias deste país, e esos son as cousas que se deron durante aquel, o sea, este é o contexto para que se entenda, non? De solidaridade, de loita que hubo naquele entón. Eu, pola miña parte, e abrimos en todo caso para, e despois se queredes falamos un pouco máis de Alonso Ríos, porque eu creo, no caso concreto de Alonso Ríos, hai que decir que Couceiro, Campos Couceiro tamén tuvo unha certa relación coa Condal, non? Coa Organización Nacionalista Condal. Vos sabedes que a Condal é unha organización máis á esquerda, que plantea abertamente o problema do arredismo, o sea, do nacionalismo e da independencia de Galicia, e aí hai matices aí con respecto á federación, inclusive con respecto a Alonso Ríos e demais. E eu que tratei, agora dentro do tema de Alonso Ríos, que tratei con el, non porque eles non o foran, sino porque creían que non había condicións para esa proposta nese momento, porque esa proposta que fan en ese momento era da Confederación, porque a declaración do Estado galego, como se declara o catalán, e inclusive na tablada a revolta en Andalucía para declarar o Estado andaluz, o que pretendeu é crear un Estado confederal donde as distintas nacionalidades do Estado recollen plenas, digamos, son as que teñen a soberanía, porque iso é o elemento fundamental, e donde no caso dos galegos se incorpora ese Estado confederal a Portugal. Esa é a proposta que eles fan en ese momento, porque creen que esa é a correlación de forzas, que esa é a realidad que hai, que é a correlación de forzas que hai en o que poden eles conseguir plasmar
un avance importante na cuestión nacional galega. E iso que propón concretamente Alonso Ríos, non porque non fora independentista, que son cousas distintas, senón, digamos, cal é a realidade, cal é o momento e que é o que temos que propor, cal é a correlación de forzas, cal é o nivel de conciencia e o que temos que propor en este momento. Ben, abrimos quenda de palabras. No, en todo caso, ao fío do que viña agora do propio documental e do que viña de comentar agora Mera, en todo caso sí que hai unha cuestión que creo que sí que é moi contemporánea e que deberamos ter moi presentes. Primeiro, que os procesos de cambio que se teñen dado históricamente no Estado español, quer a República Española, quer máis recente a esperanza reformista do felipismo na altura do 82, quer algunhas propostas máis recentes de nova reforma en clave do Estado, non necesariamente teñen producido un cambio no rol periférico dependente que xogaba o noso país. E o dato que comentaba ao inicio a respecto da perda de peso relativo de Galiza en termos poboacionais, en termos económicos, para alén de ser unha cifra ou unha estadística, iso ten tamén efectos e consecuencias do punto de vista social. O conflito dos carrilanos pon o foco no feito de que prescindir ou de que se suspenda unha infraestructura que nesa época era fundamental para o desenvolvemento e a vertebración territorial do país, tiña tamén un efecto do punto de vista social e de clase. O sea, supuña despedimentos, supuña o empobrecemento dunha área na que se estaba desenvolvendo todo o trazado, etc. A experiencia da Bazán, mas a experiencia tamén das reconversións dos 80 no sector naval, ou outras experiencias como foi os efectos que tivo para Galiza a entrada no mercado común europeo no plano agrario, ilustran efectivamente que por máis que haxa cambios que a priori se poidan ver con ollos de simpatía ou que nos poidan parecer que van no sentido correcto, estes nunca alteraron o papel de periferia e o papel dependente que tiña o noso país, senón que vemos como a día de hoxe a situación é peor relativamente a termos relativos da que se daba na altura do 1931, co agravamento de que hoxe a dependencia non só nos provén do noso papel dentro dun Estado español cada vez máis centralizado, senón que provén tamén de que ese centralismo se transfira a outros núcleos, como é o caso da Unión Europea, da nosa inserción na moeda única do euro, e que agora vamos a ver ainda máis agravado coa entrada, coa posta en marcha dos tratados de libre comercio como son o TTIP, o CETA ou o TISA. Entón, claramente a ruptura en clave tamén de conseguir un horizonte esperanzador para os intereses populares deste país pasa necesariamente por unha ruptura en clave tamén nacional, para dotarnos da capacidade de decisión necesaria para orientar efectivamente as políticas, as decisións que atinxen a economía, a produción, o emprego, etc., desde o punto de vista de aquilo que nos favorece a nós tamén como povo. E unha lectura que insisto, creo que sí que é moi necesaria facer hoxe, tendo en conta que hai que legítimamente, como en toda posición política, sostén que máis unha vez a solución dos problemas deste país ha de agardar a que se resolvan outras cuestións de carácter de maior rango, e logo a cuestión é que se no imaginario colectivo en 1931 xa se vía que a romper coa dependencia exixía de construirmos unha realidade propia desde nós propios, hoxe eu creo que sí que desde logo está moito máis patente, e esa tamén é a proposta política que estamos a defender por parte do Bloque Nacionalista Galego, e por eso entendíamos que era necesario poñermos exemplos, casos concretos como desta proclamación, para que se volva a ver que, contrariamente ao que se nos dice, a soberanía é unha cousa de comer e é unha necesidade do punto de vista tamén social, de clase e da mellora das condicións materiais de vida e de traballo do noso povo. Non sei se sabedes que na década dos 70 na América Latina se desenvolveu moito estudios económicos en función digamos, do subdesenvolvemento do continente, principalmente a partir da CEPAL con Previch, e posteriormente
de aí saíron unha cantidad de personas, Viro Bambirra, Teutonio dos Santos, o Mauro Marín e demais, que desenvolveron moito máis todo eso, ¿no? Entonces, que se observaba ali? Se observaba que a veces medraba o PIB e, sin embargo, aumentaba a pobreza, a desigualdad. Entonces, se vos vedes noso país, é un país onde o PIB aumentou, pero por que eso non se transforma posteriormente en riqueza? Eu son das persoas que penso que inclusive se vedes o PIB por persoa medrou moito máis. Dicen que estamos casi 85% da media do Estado español, aunque realmente deberíamos comparar cos lugares máis avanzados, ¿no? Porque as medias sempre se construyen entre os que están arriba e os que están abaixo. Se os que están abaixo están moi abaixo, as medias baixan moito, ¿no? Entón, o certo é que dá a impresión de que aquí fomos votando ou liquidando aqueles que son máis pobres. Unos emigran e outros non teñen fillos, entón vas conseguindo cada vez unha renta máis alta, ¿no? Pero o país non ten futuro, está envellentado, a xente marcha e demais. E eso se ten estudiado moito en outro tipo de países. Pero hai algo que eu creo que nós non estamos estudiando abondo e que é importante que estudiemos, porque e que ten que ver co futuro do país, ca realidade e co futuro do país. E é que fai 30, por exemplo, nos anos 1930, é verdad que había pouca industria, pouco dese momento, pero por exemplo, o sector eléctrico era galego, a banca era galega, inclusive no 1950 era. Pregunto vos, Xuxi, a vos, e que queda? Que industria galega, que sectores económicos, e falo dos sectores económicos, non? Que sectores económicos galegos quedan? Porque, por exemplo, fai 20, 30 anos, inclusive os distribuidores comerciales eran prácticamente todos galegos. Hoxe xa non sucede eso e ten importancia. Banca non queda ningún. Sector enerxético, bueno, dúas, tres pequenas industrias que quedan por aí, algunha no sector do vento moi liquidada. Os seguros, non queda nada. Inclusive en empresas distribuidoras queda moi pouco. E o control dos sectores económicos, cando están controlados exclusivamente por empresas foráneas. E é verdad que temos unha Citroën que é francesa, pero ti faz un análisis das primeiras 40 ou 50 primeiras empresas e vai ver que máis do 60% radican, as súas sedes están non en Francia, hai tamén catalanas, pero de 50 ou 60, cada 50 ou 60% ou máis residen en Madrid. E quen domina e controla os sectores estratégicos, as grandes empresas, controla a economía e o futuro do país. É así de duro. E fai anos eso non funcionaba así. E iso condiciona tamén como debe ser os cambios no noso país, sobre que sectores se ten que apoiar. Bueno, nos fai anos que cando empezamos a falar deste tipo de cousas, fai uns 30 anos, así, 40 anos, con unha realidade moito máis favorable neste sentido, o tiñamos claro. A veces un lendo cousas para aí me dá a impresión que non o temos tan claro xa. O sea, está claro a todos os niveles, pero a veces non nos temos tan claro. Porque os países, os cambios se producen porque ou tes diñeiro, ou tes armas, ou tes pouco. Non hai máis cousas para producir os cambios. Nós non temos diñeiro, nin temos armas. Entonces, e iso tiñan claro inclusive xa no 31, si ven. Tampouco, daquela había moito máis tecido nacional. A realidade de ser Hermandades da Fala, un día esto hai unha charla, non, sobre eso, era unha realidade moi distinta a nosa en cuanto ao tecido empresarial. Era pequeno, pero estaba moito máis ligado ao país. Uxe ou de enclave ou é foráneo. As empresas que quedan ligadas a este país son mínimas. E digo ligadas por nacemento, ni siquiera digo que estén ligadas por intereses económicos, por sentimentos, nin por nada, O sea, que son mínimas.
Como calificarías ti a empresa de Amancio Ortega? Como galega? No. Bueno, porque andan por aí dicindo o exemplo de empresario galego. Eu non sei. No, bueno, vamos a ver. Eu non entro se el naceu aquí ou non, porque non naceu, pero bueno, é evidente que é unha persona que vive sempre en Galicia e pode considerarse galego. Pero inclusive, aceptando inclusive que esa fora unha empresa galega, pero dentro do entramado do conxunto empresarial galego, o caso de él, de Añón, no seu día de San José, que agora inclusive San José nace aquí, ten ligación co país, pero xa a súa sede central está en Madrid, xa non está aquí. É como Banco Bilbao Vizcaya e Vasco, eu teño dúda. Creo que non, verdad? Bueno, entonces a súa sede central están, pero se ti observas, aínda considerando cando eu falo porque temos feito algún traballo sobre isto, as principales empresas galegas, aínda considerando a Amancio Ortega e o Grupo Zara como empresa galega, se ti colles o resto de todas as grandes empresas, que son moitas máis, vas a ver que as empresas que teñen inclusive capital galego son mínimas. Que pode ser Freud, vai collendo as grandes, que son as que pintan, porque despois porque aquí inclusive moitas veces nos confundimos sector empresarial con autónomos. O sea que si un autónomo empresario que non morro de risa, máis ben unha persona sacrificada que traballa todo o día meu pai debía ser un empresario, entón meu pai tiña un comercio, eu me criei nun comercio, sei o que é un comercio, vai dicir un pai, non, son autónomos, estamos falando de xente que, pero tío, se observas as primeiras 100 empresas galegas, e vas a ver que o 60 e pico % das empresas, falo de antes da crisis, porque despois da crisis, por exemplo, hoxe xa a banca non é pequena cousa no entramado do país, porque vamos a ver, Amancio Ortega é un dos homes máis ricos do mundo, pero o 90% da súa actividade económica e empresarial non está aquí no país. O 90% ou máis do 90%. Estamos falando daqueles que teñen actividade económica no país. Pesa moito máis na actividade económica do país. Bueno, el ten 7, 8, 9 mil personas, pero pesa moito máis Citroën, porque Citroën alrededor de todo o mundo, Citroën son 7.000 personas traballando directamente e unhas 15.000 personas auxiliares traballando directamente para eso. Representa máis económicamente. Ese é outro dos grandes problemas da nosa economía. A nosa economía era moito máis complexa. Por exemplo, no 72, tomamos a veces como referencia, tiñamos unha economía moito máis complexa que a actual, por lo tanto máis rica, e que podía soportar mellor os problemas, digamos, as situacións de crisis. Hoxe non nos tocan 4 ou 5 empresas e o país se tambalea de punta a punta. Non nos tocan Citroën e se tambalea Vigo e toda a comarca, ou non? E nos tocan Zara e se tambalea Coruña e Arteixo e toda a comarca. E nos tocan Aluminio e se tambalea todo Lugo. E se terminou. Entón temos un problema, temos unha situación económica de moitas dependencias, de unha economía que se foi simplificando en función dos intereses foráneos para producir en escala, porque estamos ligados a grandes grupos económicos internacionales. A eles é beneficioso, é funcional, pero funciona mentras a eles les interesa. O día que non les interese temos un gran problema, e concretamente co sector do automóvil nós temos un gran problema, porque todos nós sabemos que a nosa é unha economía, temos un descenso demográfico importante, non se vai revertir con moita rapidez, sobrevivimos gracias ás exportacións ao mercado fundamentalmente europeo, pero os mercados en ascenso no sector do automóvil son o chino, o do sudeste asiático, toda a zona asiática, e veremos que pasa con Latinoamérica. Pero esos países teñen centros de producción propia, que ademais son competitivos con nosos. O sea,
Nós debíamos estar pensando no futuro en como somos capaces de crear novas actividades económicas máis diversas. E se hai algo que interesa a nosa nación é non TTIP, non globalización, e que canto máis se rache, millor. Nós debíamos estar rezando que de principio sea un choque para nós, porque houbera 55 Brexit. Se o pensamos ben, e teríamos que ser capaces de divulgar eso na xente. É verdad que todo cambio de principio trae problemas, pero o problema non é o que a un lle vai pasar o día de mañá, o problema é o que nos vai pasar no futuro. Temos que aprender a xente que comece a pensar con visión de futuro. Si non somos capaces de pensar os próximos 10-15 anos, é que estamos atrapados sempre polo sistema, porque calquer cousa que pagamos é unha desgracia. A única maneira de manter o que temos hoxe, mañá e pasado mañá, sin que se mova nada, é seguir que a mesma dependencia de sempre, que no caso galego, da nosa realidade económica, é ir morrendo un pouco todos os días. É verdad que se cadra nós non morremos definitivamente, morrerán nosos fillos ou nosos netos, pero a realidade económica, demográfica do noso país non se vai a revertir se non se cambia o modelo. Non temos nada que xogar. Parece moi duro. Eu sei que, por exemplo, depois, cando chegamos ao goberno e demais, dicimos, nós cambiamos o mundo. Non. Nós o que vamos a construir aí son parapetos para ver como aguantamos un pouquiño máis que isto non se siga defacendo. Pero en esta realidade económica o temos bastante difícil. O temos nós, o ten Portugal, o teñen os griegos e o teñen outros. Non vos pensedes que é unha desgracia única para nós. Porque xogan os grandes estados o que hai que pensar o mundo, comencemos a pensar, me estou extendendo, me estou liando, non? Hai que pensar o mundo globalmente, como eles o pensan. Si pensamos como eles o pensan, sabemos o que queren. E eles como pensan o mundo? Un mundo totalmente globalizado e unificado, de produción en escala, de moi poucas empresas, donde si un país produce, que producen trigo? Bueno, Rusia, Ucraína, Canadá, Estados Unidos e Argentina. Soja, Brasil, non sei, o demais non contan. 5 bellos que van quedar aí, nada máis, e listo. É así, pero ese é o mundo que eles nos están calcando. Mira, volvendo ao tema da declaración do Estado. Vamos a ver, a declaración prodúcese nun ámbito da folga do ferrocarril instigado polo movimento sindical do momento, imagino, o que é o proceso de folga e todo eso. Entón, un pouco era saber cal era o papel dos sindicatos en ese momento, porque claro, por unha banda estaba a CNT e por outra a UGT, que mesmo aquí no que comentaches da folga dos 23 días é a propia UGT a que desmonta a folga, supoño que polas tensións tamén internas que habría dentro do sindicato, co escaso peso que podrían ter os comunistas aí, pero bueno, pero que pouco despois, no 34, o proceso revolucionario que se abre en Asturias é baixo un mandato unificado, digo HP, non? De ambos sindicatos. Entón, volvendo ao 31, cal é o papel ou como vían eles ese proceso de declaración? Eu creo que eso é moi interesante. Vos fixadevos, a actitud da CNT é moito máis combativa, pero hai problemas ca CNT. O que pasa que a base, porque hai conta a base. En aquel momento contan moito as bases e despois que os sindicatos están adheridos. Non é o modelo sindical que temos hoxe. Os sindicatos están adheridos, por exemplo, a CNT ou a UGT, e polo tanto conta moito que decide cada sindicato. Se conocedes o modelo portugués, é o modelo bello, o modelo sindical. Entonces, e no caso concreto das bases do sector do ferrocarril, pasan por arriba en moitos casos os propios dirigentes, porque están xogando o traballo. Como non van pasar? Pasan por arriba deles como por arriba de quen se lle poñan. Falamos de 12.000 persoas. En aquel momento están traballando no ferrocarril 12.000 persoas. Fundamentalmente nos tramos de Monterrey, toda a zona de eso, a parte do Carballiño e toda esa zona, e chegando a Santiago. O sea, en ese treito, aí están traballando 12.000 persoas. Ademais,
a maioría é xente do lugar, fora de algunhas persoas que veñen de mineiros, que veñen de Andalucía, e fundamentalmente capataces e demais son tamén andaluzas. Pero a mão de obra ou é galega ou portuguesa da raya, que tamén hai bastante portuguesa do lado da raya, pero casi toda é xente do propio lugar que camiña durante horas, a veces, todos os días para chegar ao tallo, ao centro de traballo e demais, e que fai traballos moi duros, moi brutos. Hai que decir aí que a través da loita sindical, porque hai moita movilización sindical, a xornada de principio é 54 horas, pero ao final xa a xornada laboral está en 44 horas. O sea, van conquistando, van conseguindo conquistas a través da movilización. Non é só que hai unha resposta espontánea un día porque lle van quitar o traballo, non. Aí os sindicatos van labrando a través de varios anos, van conseguindo organizar un importante sector de xente a través digamos, da loita reivindicativa, en xornada laboral, condicións laborales, salarios, todo eso. Digo porque si non pode parecer que é só un movimento espontáneo, e é verdad que a resposta tamén que se dá tanto no caso desta folga como na folga posteriormente da constructora naval, por fixadevos que en moitos casos renuncian os concelleiros de todos os povos como elemento de presión frente a Madrid. Cando van a Madrid, que vai a comisión de todo Galicia, unha comisión grande, me parece 40 e pico persoas, cando chegan ali o recibe Casares Quiroga, Prieto, que é socialista e demais, e a resposta é bastante mala. Tal é así que chegan aquí e hai moito disgusto, se ledes o pueblo gallego e demais, moito disgusto pola resposta que se lle dá respecto da solución do problema. Inclusive Prieto di que non ten interés o ferrocarril galego, que vamos a ver, que non digamos que non ten justificación económica, según él. Aunque pareza mentira, ese ferrocarril se fai en gran medida por un home que é Calvo Sotelo, que reclama ese ferrocarril para Galicia. Vos sabedes que Calvo Sotelo xirou moito ideolóxicamente, non? Empezou moi ligado digamos, a reivindicacións autonomistas e terminou en un fascista total, porque as personas evoluen, non? Pero bueno, él foi das personas que traballou para a construción dese ferrocarril de Coruña-Zamora. Hai que decir tamén, ven aquí nesto, se o ledes, que casi a gran parte, o 55% do ferrocarril que temos hoxe no país se fixo antes de 1880. Quere decir que entre 1860 o 50 e pico, 60 e pico, 1880, esos 20, 30 anos se fixo casi todo o ferrocarril. Despois pasaron, porque este ferrocarril de Zamora a Coruña, este tardou de terminarse na época de Franco, terminouse posteriormente, ese tardou moitísimo tempo en construirse, e desde aquela non se volveu a facer un kilómetro de ferrocarril no país, porque o noso país sería distinto se nós tuviéramos. É verdad que mellorou moito iso o ferrocarril de Tenerife, pero siguen sendo funcionales o centro de poder, pero non nos interesaría moito, por exemplo, ter unha línea de ferrocarril Santiago-Compostela-Lugo, que non a temos, e se cadra inclusive unir toda a Costa da Morte, porque o ferrocarril sigue sendo unha aposta de futuro como elemento de transporte. Hai países europeos que teñen un desenvolvemento do ferrocarril que é impresionante. Se vades, non conozo outros, pero por exemplo o caso Suiza e outros países teñen os ferrocarril, son moi baratos e nós temos un gran problema de ferrocarril. Inclusive se vedes o que está pasando ca nosa demografía, se foi centralizando ali donde estaban as bellas villas de ferrocarril ou as grandes autopistas. Toda a Costa do Morto quedou totalmente prácticamente despoboada. Se fixaron núcleos de población como os de Lalín, porque pasa por aí o ferrocarril, pero en outros lugares, por exemplo, a Costa da Morte tería, o lógico que houbera grandes cidades ali, non as hai porque non hai medios de comunicación acorde, e hoxe se cadra tarde para desenvolver as economías, porque todo ten un tempo histórico. Xa, a economía, digamos, a matriz demográfica do país
xa se foi construindo nos últimos 40 ou 50 anos. Se modificala vai costar moito, porque a xente dice, no, eso se modifica en 2 días. No, eso vai costar moito, porque hai toda unha matriz económica e polo tanto demográfica que se foi creando desde o exterior, no? En función de outro tipo de intereses, non dos nosos intereses económicos, nin da realidade económica, nin das nosas potencialidades. Bom, se non hai ninguna palabra máis, daríamos por rematado o acto, agradecervos a todas e todos a asistencia, agradecerle a Manuel Mera, bueno, que tivera a xentileza de participar deste acto, e lembrarvos xa por último que mañá ás 8 na librería Andel temos outra palestra, desta volta a cargo do Uxío Breogán Dieguez, historiador, para falarmos un pouco da historia recente, máis menos recente do nacionalismo galego, dende as Irmandades da Fala na altura do 1916 até hoxe, e volver a animarvos encarecidamente a participar nos restantes actos da Semana da Patria e sobre todo na manifestación nacional do próximo 25 de xullo. Por nós, máis nada.